Cando o GDR de Pontevedra Morrazo marcha a súa nova sede nos campos, estas instalacións van quedar baleiras. Para darlle unha nova vida, o Goberno local de Pontevedra anunciou hoxe a súa remodelación para converterse nun espazo multidisciplinar centrado no fomento de igualdade denominado Redeira. O GDR está a piques de ser trasladado en canto rematen as obras no núcleo de centralidade dos campos e o CIN obviamente vai a quedar nese edificio, pero queríamos ou tiñamos pedidos os fondos á Unión Europea, os fondos EDUS e os fondos FEDER para poder facer unha obra un poquinho máis ambiciosa. E é que aproveitando o traslado GDR e aproveitando que a planta de abaixo estaba baleira, facer un edificio multidisciplinar. O edificio seguirá sendo a sede do Centro de Información á Muller e do Centro de Información sobre Diversidade Sexual e Afectiva. O novo espazo centrará os seus esforzos no fomento de igualdade e integración da muller en ámbitos como o laboral e o económico. Para garantir a igualdade en todos os ámbitos, fundamentalmente tamén no ámbito económico, e, por tanto, tiñamos diseñado ese edificio para que se puidesen facer diferentes actividades complementarias, tanto o servicio que se ofrece o CIN, e isto sí xa máis relacionado coa integración económica das mulleres que padecen ou son víctimas de violencia de xénero, e facer proxectos colaborativos nos que se puidesen compartir diferentes experiencias. O proxecto contempla tamén a cesión das instalacións para calquera colectivo que impulse actividades relacionadas con esta materia. O expediente de contratación desta reforma xa se iniciou, terá un prazo de execución de 2 meses. O Goberno confía en que este novo espazo poida estar operativo antes de que remate este 2020. Por lo tanto, vai a ser un proxecto que se desenvolva con bastante celeridade e a ver si dentro deste ano, dependendo dos prazos administrativos, podemos estrenar este novo espacio que ten nas melloras un mobiliario axeitado ás necesidades destes espacios multidisciplinares, e está pensado para que utilice tamén calquera asociación ou calquera cidadán que teña algunha actividade que compartir, non? A remodelación suporá un investimento de case 91.000 euros. A obra está financiada nun 80% con fondos europeos.